Bueno, bos días a todos e benvidos á sesión ordinaria que se celebra aquí no Salón de Plenos coa seguinte orde do día. Punto 1, aprobación de borrador de acta anterior. Bueno, o secretario comunicounos de que non hai actas para aprobar. E pasamos ao punto 2. Recoñecemento de compatibilidade a traballadora laboral fixa do Concello para o desempeño de actividade privada. Bueno, tedes aí toda a documentación e dende o goberno local pois estamos para facilitar pois o desenrolo incluso de outras actividades de determinados traballadores ou incluso como cando foi a portavoz do PP pedir a compatibilidade co sector privado, pois tamén o fixemos. Polo tanto, todo o que queira desenrolar pois a actividade privada, pois tamén tratar de facilitarlle as cousas que tamén, sobre todo, que vai ao sector gandeiro, pois vemos que é outra cotización máis, é unha actividade que non decae no propio Concello. Vale? E nada, quero pasar a palabra ao Grupo Popular. Por a nosa parte non temos nada máis que añadir. Por suposto que é unha actividade que nada ten que ver coa que leva a cabo aquí no Concello, non debería de impedir para nada nin alterar para nada o seu traballo. Por conseguinte, estamos a favor dese recoñecemento de compatibilidade, como non pode ser de outro xeito. Gracias. Alberto Lamazares. Pois pasamos á votación deste punto. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 3, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á defensa do sector primario. Paso a palabra á portavoz do Partido Popular. Bueno, moitas gracias. Presentei unha emenda de sustitución á moción que vos fago chegar copia, porque igual non a tedes. Ben, pois con fecha 14 de xaneiro presentamos o Grupo Municipal do Partido Popular unha moción en defensa do sector primario. De todos os xeitos, a proposta de acordo que pretendemos debatir é a emenda de sustitución ao acordo que viña na moción presentada en xaneiro, que di o seguinte: dirixirse ao Goberno de España e trasladarlle as seguintes demandas. Primeiro, manifestar públicamente o seu rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financiero plurianual 2028-2034. Segundo, defender no seo do Consello da Unión Europea o mantemento dun orzamento específico e suficiente con recursos equivalentes e homologables á actual política agraria común e aos fondos FEAGA e FEADER, de forma que se garanta a competitividade, modernización e viabilidade futura do sector. Terceiro, solicitar o anticipo da parte correspondente a España dos 45 millóns anuais propostos pola Unión Europea para dirixilos directamente ao sector primario e, ao mesmo tempo, destinar á PAC o orzamento denominado Obxectivo Rural, é dicir, o 10% da dotación do Fondo Nacional asignado. Cuarto, protexer ao sector primario defendendo como cuestión imprescindible as cláusulas de salvagarda no acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur e garantir e intensificar os controis de fronteira, co fin de que os produtos agroalimentarios de terceiros países que pretendan comercializarse no mercado comunitario cumpran os mesmos estándares que os exixidos na Unión Europea. E, por último, o quinto, solicitar ante a Unión Europea a non activación provisional do citado acordo mentras non haxa garantías para o agro e certezas
de que se aprobará o regulamento de cláusulas de salvagarda, o reforzo dos controis ou a reducción das exixencias actuais para os produtores. Ben, presentamos esta emenda de sustitución á moción presentada en xaneiro con un obxectivo moi claro. Sí? As emendas teñen que presentarlas antes do debate, dos que lea tamén a emenda. Vale, perfecto. Bueno, vou ler he disculpado o erro a hora de imprimir os documentos. E, casi é todo, casi valeu tamén para arranxar o sonido. Bueno, emenda en defensa do sector primario, no punto 1, manifestar unha posición contraria á entrada de Mercosur e o acordo ca Unión Europea, exixir á Xunta de Galicia que intensifique as medidas de apoio ao sector primario en particular, un cambio drástico na prevención das enfermedades emerxentes, incluindo a vacinación por parte da Consellería competente para combater a dermatosis nodular, así como o reforzo dos controis de entrada de gando e das medidas de desinfección do transporte que entre e sai da Comunidade Autónoma, a implementación dun programa de vacinación por parte da Consellería contra a lingua azul, así como o abandono de calquera política de ocultación de danos registrados no ano 2025, a creación de axudas específicas destinadas a compensar as perdas nas explotacións gandeiras vinculadas ás enfermedades emerxentes e tamén incremento das compensacións por perdas e reforzo do control da fauna salvaxe que afecta negativamente as explotacións agrarias e gandeiras. No punto 3, manifestar públicamente o seu rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financiero plurianual 2028-2030, defender no seu do Consello da Unión Europea o mantemento dun orzamento específico e suficiente con recursos equivalentes e homologables ao da actual política agraria común e aos fondos FEADER e FEAGA, garantindo así a competitividade, modernización e viabilidade futura do sector. E, por último, no punto 5, solicitar o anticipo por parte correspondente a España dos 45.000 millóns de euros anuais propostos pola Unión Europea para dirixilos directamente ao sector primario e, ao mesmo tempo, destinar a PAC ao denominado orzamento obxectivo rural, é dicir, o 10% da dotación do Fondo Nacional asignado. Sin máis. Bueno, pois, adiante. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular presentou esta emenda de sustitución con un obxectivo moi claro, que non é outro que defender o noso sector primario nun momento decisivo para o seu futuro. De feito, estamos ante un debate económico, social e territorial. Nun concello como o noso, falar de gandeiría é falar de emprego, é falar de familias, é falar de fixación de poboación, é falar de supervivencia do rural. O primeiro que pedimos é que o Goberno de España manifeste rotundamente calquera reducción dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financiero plurianual 2028-2034. Non se lle pode pedir máis á xente do campo e darlle menos recursos. Nos últimos anos vemos como se aumentaron as exixencias a todos os gandeiros e gandeiras, a todos os agricultores, as exixencias en materia de medio ambiente, as exixencias sanitarias, as exixencias administrativas. As nosas explotacións cada día teñen máis controis, máis obrigas e máis custos, por conseguinte. Entón, se Europa quere que sexamos máis sustentables, tamén debe garantir o financiamento suficiente para ele. Por iso, defendemos o mantemento dun orzamento específico e suficiente equivalente á actual PAC, así como os fondos FEAGA e FEADER. A PAC non é unha subvención caprichosa, entendemos nós. É a ferramenta que garante precisamente competitividade, modernización e viabilidade das explotacións. Sen unha PAC forte, nin hai relevo xeracional, acelera o abandono do rural e isto en concellos, desde logo, como a Rodeiro, como o noso, significa perda de poboación e perda de futuro.
En terceiro lugar, pedimos o anticipo da parte correspondente a España dos 45.000 millóns de euros anuais propostos por a Unión Europea para dirixilos directamente ao sector primario, así como destinar á PAC o 10% da dotación do Fondo Nacional asignado dentro do chamado Obxectivo Rural. Se hai recursos extra, esos recursos extra deben chegar ao campo. Non deben quedar en mera propaganda, nin deben diluirse. Por último, o Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e Mercosur. O Grupo Municipal do Partido Popular non está en contra de abrir Europa ao mundo, nin está en contra do comercio internacional. Pero temos que dicir e deixar moi claro que abrirse ao mundo non pode significar deixar de lado aos nosos gandeiros e gandeiras, non pode ser deixar de lado ao noso sector primario. Se os nosos gandeiros e gandeiras e agricultores e agricultoras cumplen as normas máis exixentes do mundo en materia ambiental, sanitaria e de benestar animal, non pode haber dúas regras, unha máis rigurosa para os nosos produtores e outra máis laxa para os produtores que chegan de terceiros países. Por iso, consideramos imprescindible as cláusulas salvagarda e reforzos dos controis en fronteira. Os produtos que entren dentro da Unión Europea, dentro do mercado europeo, deben ter e cumprir exactamente os mesmos estándares que se exixen aquí. Iso sería unha competencia leal, o contrario é unha competencia desleal. Nun concello como o noso, como a Rodeiro, sabemos perfectamente do que falamos. Sabemos o que custa manter unha explotación, sabemos o que supón afrontar a suba de custes e a variación dos precios. E sabemos que cada vez teñen que afrontar máis burocracia. Sabemos tamén que a maior parte das explotacións familiares viven con marxes axustados. Por iso, esta emenda, a moción, vai a favor dos nosos gandeiros e gandeiras, dos nosos agricultores e agricultoras. Vai a favor do emprego no rural e da continuidade dun modelo productivo que sostén o noso concello. Defender estes acordos é defender a igualdade de condicións, é defender un financiamento suficiente e tamén é defender e protexer fronte á competencia desleal. É pedir coherencia e responsabilidade política. Se non defendemos nosos gandeiros, quen os vai a defender? Pregúntome eu. Solicitamos, por conseguinte, o apoio a esta emenda en defensa do futuro do noso agro, en defensa do futuro dos gandeiros e gandeiras de Rodeiro, en definitiva, en defensa do futuro do rural do noso concello. Nada máis. Alberti. Bueno, aquí o do Partido Popular é un tema curioso. Presenta unha iniciativa e a cal enmendan eles mesmos. É dicir, vostedes non sabedes, nin cando presentades as iniciativas, nin verdadeiramente o que queredes defender, porque debe ser a primeira vez nos máis dunha década que eu levo aquí que a propia persoa que presenta unha iniciativa presenta unha emenda á súa iniciativa, señora Cati, polo cal eu insto ao que lle veño instindo durante esta legislatura é que se esforce un pouquiño máis por defender os intereses dos veciños e das veciñas de Rodeiro, e neste caso en contraposición aos intereses do Partido Popular, porque a iniciativa que vostede presenta na moción dáse unha combinación tamén moi clara nos intereses que vostede defende, porque cando fala do goberno do Estado vostede di que lle hai que exixir, e cando fala do goberno da Xunta instámolos, como son amigos. Aquí os gandeiros e as gandeiras están claramente nun segundo plano. E con respecto á proposta que defendo de cara, como emenda de cara á vosa iniciativa, por di varias cousas claras. Entra en contraposición tamén ao que defende o Partido Popular, porque dase, cando falamos de Mercosur, dase a circunstancia de que vostedes en decembro votades en contra das salvagardas e agora, como vistes os tractores na rúa e vistes a oposición do sector primario nas rúas, agora sumadrevos ao carro e agora Mercosur non val para nada. Pero, bueno, eu despois de escoitar os vosos representantes tamén no Concello de Lalín, a min quedame claro
a quen defendedes. Vos defendedes a empresa e defendedes o grande, como di Abelino Souto. Bueno, esa é a vosa idea. Nós defendemos os gandeiros e as gandeiras, que é do que se trata aquí. E sobre todo eses que van ser afectados por un tratado xestionado polo Partido Popular, porque vos tamén, cando falades de Europa, tratades a Europa como se non a estuverades gobernando vos, nin como se os dirixentes do Partido Popular, como Úrsula, son as que están asinando estes tratados sin pasar o debate polo Parlamento Europeo. E Úrsula é do Partido Popular, e os diputados e eurodiputados do Partido Popular son os que conforman o goberno e os que están conformando estas políticas, porque eu, cando ando polo rural de Camba e o rural galego, sempre se fala como Europa, como se non estuvera o Partido Popular gobernando nela. Non, é que Europa mándanos estas cousas que son malas malísimas. Non nos las manda Europa, mándanos o goberno do PP europeo, do cal vos formades parte e do cal o eurodiputado galego vota sempre a favor, deixando de lado, como xa dixen antes, os intereses dos gandeiros e das gandeiras. Porque a vos, que vos preocupa que baixe o precio da carne ou do polo? Non vos preocupa nada, porque os vosos intereses son outros. E para un eurodiputado galego, como o do Partido Popular, que defenda os intereses do automóbil alemán ou do aceite de oliva do sur de España, bueno, di moito de vos. Deixando xa o seguinte punto, o de Mercosur, a un lado, pasamos á Consellería do Medio Rural, que está máis centrado os dirixentes do Partido Popular en cuestionar diario a gobernos, como fai o portavoz e o presidente do PP provincial, diario estar peleando ou con Pedro Sánchez ou cos gobernos de concellos que non son da ideoloxía del mesmo, en vez de centrarse no importante, e é que Rodeiro e os mozos e mozas de Rodeiro quedaron sin incorporacións e plan de melloras debido a unha pésima dinámica da Consellería de Medio Rural. Pero iso mesmo acontece ca lingua azul. Que pasou durante o 2025? Para a Consellería de Medio Rural non houbo casos de lingua azul? Pois para os gandeiros houbos a patadas, de acentos. Que pasa? Que claro, como non queremos axudar aos gandeiros, ocultamos e non poñemos os veterinarios na rúa, pois mirando onde estuveron os casos. Esa é a dinámica da Consellería tamén de Medio Rural. E que está pasando ca dermatosis nodular? Pois que imos levar, e permitideme a expresión, unha hostia como un piano. Porque cando xa estea aquí será cando a Consellería pois empeza a traballar, porque síguense movendo vacas dun lados para outros, sin control ou con moi pouco control sobre as desinfeccións dos camións de transporte. Non apostades pola vacinación cando deberíase xa estar traballando nela, e non queredes apostar pola vacinación. Bueno, estades deixando o sector primario, pois unha vez máis, pois sin estrategia e sin políticas eficientes. E que falar tamén do tema do xabaril, que todo o mundo científico está pedindo estudios concretos e técnicos con base científica con respecto á poste porcina e as manadas de xabaril que temos xa no noso territorio. E vos estades traballando con informes de ecostecores, e temos 80.000 xabaríns, e temos 84.000, pero tampouco aquí falta unha proposta clara de xestión con base técnica e científica, pois non só para combatir a súa proliferación no noso territorio, senón que Galicia probablemente se vai ver afectada, xa se está vendo pola peste porcina doutras partes do Estado español, pero probablemente cando chega aquí volveremos ter unha consellería que está mirando por víos bardos. E con respecto ás políticas da PAC, nós xa lamentamos hoxe o que vostede di ca boca pequena, porque tampouco aquí non pode falar do Partido Popular Europeo, que vai apostar por armas e vai apostar tamén pola reducción da política agraria común en beneficio por doutros estados que son os que realmente do Partido Popular son os que mandan, como pode ser Alemania ou outros sitios, e ca reducción da política agraria común, pois deixando unha vez máis a Galicia pois en clara indefensión
nesta orden de circunstancias. Demais. Cati Somoza. Sí, gracias. Diríxome a Alberto Lamazares como voceiro de Unidade por Rodeiro porque é o único que intervén no debate. Podesme decir onde ven aquí nos acordos de exixir ao Goberno de España? Eu non o vexo escrito en ningún lado, nin creo que no meu discurso o mencionara en ningún lado. Dixen, cando empecé o debate, que o grupo do Partido Popular presentaba esta moción para defender os intereses do sector primario, para defender aos nosos agricultores e gandeiros. Non traemos esta moción para un debate político. Por outro lado, dice que nunca viu presentar unha emenda ou unha autoemenda dunha moción. Tamén eu, de verdade, que levo desde o ano 2007 sendo concelleira en Rodeiro, salvo do ano 20 ao ano 2023, todos os anos fun concelleira e asistín a plenos e tampouco nunca vin traer unha emenda que non se soupera, que usted mesmo non sou presentar unha emenda a un pleno que non soupera nin o que contén esa emenda e ter que levantarse e ir a por outra. Eso sí que nunca o vin, de verdade que yo digo. En todo caso, o que estamos aquí a debatir non é se é o correcto ou non, se a usted lle parece ben ou non. O que estamos aquí para debatir é, repito, esta proposta de acordo de emenda para defender os nosos gandeiros de Rodeiro e o sector primario. Gracias. Alberto. Na iniciativa que nos chegou cando a convocatoria do pleno, se cada vostede non leu nin a súa propia iniciativa, se cada simplemente a asinou, porque o que suele presentar aos plenos de Rodeiro son as iniciativas que lle manda o PP autonómico, polo cal, porque tamén teño segura unha cousa, que vostede nin falou con ningún gandeiro, nin con ningún representante de gandeiros, nin sabe como está a situación da lingua azul, a situación do xabaril, non falou con ningún importador de vacas, que tamén nos temos en Rodeiro, eso tamén o teño claro que non. É dicir, vostede presenta unha iniciativa que dende Santiago din que hai que presentar nos concellos para intentarlle lavar a cara ao Partido Popular con respecto ao Mercosur. E ese traballo, pois mira, faino bastante ben, porque o rexistro nesta ocasión polo menos fixo antes da convocatoria de pleno. Porque normalmente nin as iniciativas as presentaba en tempo. Pero esta vez, si, polo menos chegou, pero na iniciativa que vostede registrou, pon exixir ao Goberno de España que protexa o sector primario, e na terceira parte pon instar a Xunta de Galicia a reclamar ante o Goberno central. É dicir, porque nós, aquí tamén nos deixa clara unha cousa, que o Goberno autonómico e a Consellería de Medio Rural non se lle pode nin instar a que faga nada. Aí coincidimos. É dicir, temos unha consideración tan baixa e tan pésima da Consellería de Medio Rural que o mellor xa é dirixirse... As competencias témolas en Santiago, pero o mellor é dirixirse xa a Madrid, porque de Santiago sabemos que pouco vai haber máis alá dunhas leas entre Pontevedra e Lugo, para colocar a algunhas persoas que necesitan tamén o seu peso específico dentro do goberno galego. Así que, pouco máis que engadir, porque, tamén vostede, ao final, con respecto á nosa iniciativa, tampouco non dixo ninguna consideración que houbera que aclarar, así que entendo que está de acordo con ela. Antes de pasar á votación das emendas, estamos, desde o Grupo Socialista, estamos prácticamente de acordo en todas as emendas, vale? Esta moción, só a unidade por Rodeiro, do concelleiro, perdón. Pediríamos que retirara o punto 1, que é manifestar unha posición contraria á entrada de vigor do acordo entre a Unión Europea e Mercosur, porque está en vigor, está votada, está en vigor, e era se retirara ese punto número 1 da emenda.
pasamos a votación. Votos a favor da emenda do Partido Popular? Votos a favor da... Déxame contar. Sí. Se non... Votos, sí. Votos a favor? Era que abstencións. Abstencións? Votos en contra? Sí. Vale, contra, nos queda aprobada. Votos a favor da emenda de Unidade por Rodeiro? Votos en contra? Abstencións? Queda rechazada. Pasamos ao debate da moción. Non, xa queda así, queda isto rematado? Sí, se aprobou a emenda, xa non hai que debatir o proposto original. Pois damos por aprobada a moción. Punto número 3.4, perdón. Moción do Grupo do Partido Popular relativa ao deseño de execución dun plan de reparación integral e urxente das pistas municipais. Paso a ler a proposta de acordo. Que o Concello de Rodeiro realice unha inspección exhaustiva de todas as pistas municipais para a elaboración dun informe con todas as deficiencias que presentan e a correspondente diagnose para o seu arranxo. Que o Concello de Rodeiro elabore e execute un plan de reparación integral das pistas municipais en base ao antedito informe da súa situación e que proceda ao seu arranxo de maneira urxente, preferentemente este verán, para que estean en condicións antes do próximo inverno, e que o Concello de Rodeiro elabore un plan de bacheo, conservación e mantemento das pistas municipais e fixe un cronograma para a súa execución periódica co obxectivo de evitar que estas vías volvan a cadar o elevado grao de deterioro actual. Ben, esta moción que traemos ao Grupo Municipal do Partido Popular non é unha moción ideolóxica e non é unha moción que busque confrontación. Traémola porque é unha obriga, porque despois de ver o estado das vías municipais é unha responsabilidade. Falamos de seguridade, falamos de mobilidade e falamos de calidade de vida da xente de Rodeiro. Levamos meses advertindo dunha realidade que hoxe, despois deste inverno, é imposible de ocultar. O estado das pistas é moi deficiente, é o peor de hai moitos anos. Nalgúns casos están directamente intransitables. E isto, desde logo que non é unha opinión do Partido Popular, é o que calquera veciño e veciña de Rodeiro pode comprobar cada vez que colle o coche, o camión ou o tractor para ir a traballar ou para vir ao centro de saúde ou para vir ao colexio. Desde logo que nun concello rural como é o noso, as pistas non son un complemento, son unha infraestrutura básica. Son as vías polas que circulan gandeiros, transportistas, panadeiros, veterinarios, escolares, persoas maiores, etc. Son as conexións entre lugares e entre parroquias. Son as conexións entre explotacións e vivendas. E cando estas vías fallan, desde logo que falla algo esencial. O que estamos vendo neste momento é unha falta de planificación continuada. Fochancas de grandes dimensións, fendas no firme, roturas de plataforma, conetas sin limpiar, graves problemas de drenaxe, etc. etc. Unha degradación progresiva que se foi acumulando ao longo de 32 meses de goberno bipartito. Desde o Partido Popular non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira proposta que se trae a pleno en materia de mantemento e conservación de viais municipais. Todas elas sempre rechazadas por o actual goberno bipartito. Escoitamos de decir en numerosas ocasións que a culpa é do anterior goberno do PP ou que as borrascas deste inverno tararará. É certo que o PP non deixou as pistas como lle gustaría que quedaran, porque a todos, cando gobernamos, nos gustaría que o 100% das vías municipais quedaran totalmente aglomeradas en un estado óptimo. Tamén é certo que deixou 2 proxectos aprobados por importe de 800.000 euros con cargo remanente que vostedes se preocuparon de rexeitar e de non executar en canto tomaron pé no goberno do Concello. Aquí tamén é certo
que o inverno que tivemos foi duro, pero, dito isto, é inevitable facer unha comparación que todos e todas podemos ver. O inverno foi igual de duro por as estradas autonómicas, por as estradas nacionais, por as estradas provinciais e por as estradas locais. E a comparación que temos aquí, dentro do Concello de Rodeiro, é que as estradas autonómicas sufriron o paso do inverno e necesitan arranxos. As estradas da Diputación sufriron o paso do inverno e quedaron en perfecto estado, porque houve unha conservación e un mantenimento previos. E as estradas municipais están directamente desfeitas, cheas de fochancas no 90% dos casos. Cando unha infraestructura non se mantén de maneira periódica, calquera incidencia externa convértese nun problema maior. Señor alcalde, gobernar é prever. Gobernar non é só reaccionar cando o problema é insostible. Gobernar é anticiparse para que a veciñanza non pague as consecuencias. E no PP xa o advertimos. Como decía antes, cando presentamos unha iniciativa, unha proposta, solicitándoles un plan de mantemento e bacheo das vías municipais e un cronograma. Sabe quen está pagando agora as consecuencias da falta de prevención e da súa improvisación? Os veciños e veciñas de Rodeiro, que ven como se deterioran os seus coches, como aumentan o risco de accidente, os profesionais do campo que sofren danos nos seus tractores, as familias que circulan con moita máis inseguridade. Esta situación das estradas é insostible. Por iso presentamos esta proposta, seria e responsable, pedindo 3 acordos. O primeiro, unha inspección exhaustiva de todas as pistas e camiños municipais. Non se pode solucionar ben o que non está diagnosticado. Isto é como unha enfermidade. Se non sabes ata onde chega, non podes aplicar o tratamento correcto. Un informe técnico riguroso que estableza prioridades obxectivas, transparencia e planificación. Segundo, elaboración e execución dun plan integral de reparación con carácter urxente e preferentemente durante o verán. Falamos dunhas obras que devolvan ás pistas municipais unhas condicións dignas antes do próximo inverno. E terceiro, elaboración dun plan periódico de bacheo, conservación e mantemento cun cronograma fixado. Porque o problema non é só o estado actual, o problema é que, se non hai unha planificación periódica, dentro dun ano ou de 2 anos, aínda que agora se arranxen, volvemos a estar igual. Temos que decir que manter sempre saliu máis barato que ter que refacer, desde logo. E previr sempre é moito mellor que reparar a última hora. Esta proposta do Partido Popular é a favor do Concello de Rodeiro, é a favor da seguridade viaria, é a favor da dignidade das nosas parroquias. Se todos coincidimos, e penso que dos que estamos aquí todos temos coincidir, que as pistas están mal, o coherente é votar a favor. É votar a favor dunha solución, desde logo. E o incoherente sería recoñecer o problema e rexeitar un plan para afrontalo. Hoxe, cada grupo político terá que decidir se quere que haxa un estudio técnico do estado das pistas, unha planificación e un cronograma das actuacións ou se prefire continuar co que veñen facendo desde que entraron a gobernar, improvisar. Nós temos clara a nosa posición. Rodeiro merece unhas pistas municipais transitables, mantidas con responsabilidade. E esta non é unha proposta do Partido Popular, é unha proposta de Rodeiro. Moitas gracias. Alberti. Bueno, como ven sendo habitual, desde que estamos no goberno, a Cati Somoza acordanlle máis veces as pistas na oposición que nos 10 anos que estuvo gobernando. Porque xa non é a primeira iniciativa que trae sobre o estado das pistas e eu hasta ás veces penso que se está tan convencida de que o Estado é moi diferente a como deixaron no seu momento ou é que antes non andaba por elas mientras gobernou
ou moi pouco sigan dando agora, máis alá de que publica algunha foto que lle manda algún veciño de Rodeiro. O que me gustaría é que algún día nos informara desas zonas todas que vostede manda as fotos, canto invertiu nos últimos 12 anos o goberno do Partido Popular nelas. Na gran maioría delas, cero. Nin area. Pero para que os datos se corroboren o que veño a decir, eu aquí teño información sacado das liquidacións que aprobou o Partido Popular no ano 2019 e en 2020, collín os dous últimos anos inteiros dos dous últimos anos que estuvo Cati Somoza, e nun dises anos, no ano 19, o Partido Popular comprou por valor de 18.087,18 euros asfalto frío. Para arranxar as pistas sin asfalto, lóxicamente entenderán os veciños e as veciñas que é imposible. E no ano 20, 13.430,27. Isto suma 31.517,45 en 2 anos gobernando o Partido Popular, de asfalto para bachear. Despois podemos falar das carreteras que se fixeron de aglomerado. Sabe canto invertiu este goberno no ano 2024? 34.675,50. 4.000 e pico euros máis que a vostedes en 2 anos, señora Cati. Quero dicir, os veciños e as veciñas, e todos nós sabemos, que o Partido Popular abandonou de maneira sistemática as pistas, porque se falamos dos datos con respecto ao aglomerado, nós estamos invertindo prácticamente o doble do que invertía o Partido Popular para arranxar pistas. É dicir, o doble en asfaltado, en bacheo, máis do doble. Polo cal, señora Cati, se non queren seguir dando vergoña en canto a xestión económica e de servicios de pistas durante a súa etapa, presente iniciativas, eu que sei, sobre o cantar dos paxaros, porque así polo menos non se lle pode sacar os colores ao Partido Popular, porque que sean vostedes os que menos fixeron nas pistas durante os anos que gobernaron e os que máis exixides agora, eso, os veciños e as veciñas, ás veces a lles pega a risa, porque non dan credibilidade. Vostedes non son os máis indicados para falar. Que nós poderemos facer máis? Home, sí, sempre na vida se pode facer máis, pódese traballar 24 horas ao día. Pero que eu moitas veces, hasta vostede outro día fixo unha publicación dicindo que non se limpan as conetas, pero bueno, agora límpanse. E Manuel Dez é ben coñecedor do traballo todo o que se está facendo nelas. Pero na época de vostedes que limpaba? Vostede con unha sacha, se nin maquinaria tiñan. Se cando chegamos aquí nin había, nin unha pala había. Con que as limpaban na súa época? Na súa época nin se facían cunetas, nin se bacheaba, contratabas algunha empresiña de vez en cando, hasta chegar a 13.430 no ano 20. É dicir, iso é o gran traballo que vostedes fixeron no ano 20 en canto a bacheo. Invertir en aglomerado 13.000 euros. Nada máis. Bueno, que decía Alberto que trae usted esta moción aquí, eu a verdade que quedo sorprendido, non? Porque eu voulle decir que este goberno en 2 anos fixo máis reformas integrais e máis mantenementos que estando usted no goberno ou gobernando o Partido Popular ou como lle queira chamar nos últimos 12 anos. E lle vou enumerar, é dicir, lle vou enumerar por seguinte vez. É dicir, este goberno fixo unhas obras, todos os cartos que pudo investir en vías municipais o fixo. É dicir, e lle vou a empezar, é dicir, fixa a reforma integral do acceso a calque que non se daba entrao, o acceso ao lugar da Granxa, Vistuída de Lán, Sá Santa Mariña, San Cristóbal Cristimil, acceso ao sur a Cristimil, Sigo, Outeiro Alto da Fraga, a Torre a Xiaz, Alboldrón Vilameá de Campa, a Portela Cureixas, acceso a Barregallos, Sigo, acceso a Toiriz, Arnego, Álceme Rañestras, Rañestras Carbuentes, Ourín San Martiño, reforma integral, acceso á vila, núcleo de Alemparte, Mourigás Padín, Sigo, núcleo de Vilela, Vilaxuste Loureiro, unha axuda
Vilaxuste Loureiro, unha axuda que coas choivas de 2023, do 1 de xaneiro, a Diputación de Pontevedra sacou unha liña de 3 millóns de euros. E voulle dicir unha cousa, presidente da Diputación está aquí e pareceme que non está nin se lle espera mirando polo rural. É dicir, nós todo o diñeiro que nos pertenece, o investimos no rural. Todos os euros que podemos investir. Este ano, 2026 para executar, Vilameá San Cristóbal, desfeita. Uns tramos en Vilameá de Negrelos. Acceso á Parrocha, que usted non sabe onde queda. Cruce de Melide, Xabalde. Xabaldiño, Xabalde. Cubelos, Vilachá. Acceso a Trasulfe. Acceso a Santa Baia. Loureiro, Alto do Faro. Ardevesas, Carbuentes. Caxide, Alén. Contamos que sea tamén Barbeitos a Feira. Usted nunha publicación o outro día decía que fora o 25 de noviembre cando enviáramos un proxecto. No, perdone. Había un compromiso coa directora xeral do Agader de 2 proxectos en torno a 48.000 euros que se lle enviaron e foron enviados, eu digo agora mesmo, no 2024. 2 proxectos. Foron enviados o 4/7/2024. Hai unha man negra en Rodeiro para paralos. Nós, desde logo, o acceso dende Alén ao cruce de Caxide, se non houbera unha man negra en Rodeiro, pois probablemente estivera xa executado. Contábamos coa Xunta aí. De momento, estamos á espera. Tamén estamos á espera no proxecto do PIR de Río, dende a Feira ata Barbeitos. Un proxecto tamén de 48.000 euros aí, que boa falta lle fai. Por lo tanto, seguimos. Tamén vamos a executar dentro deste millón de euros para o 2026 a entrada a Río ata a carretera de Suíme. O acceso á Penela, o acceso a Pedroso, Cogal Álceme, 1 millón de euros executados aí. 1 millón de euros, Cati Somoza, enuméreme vostede nos 12 anos cantas carreteras, cantas vías de comunicación fixeron neste concello. É dicir, cambiou o eido. É dicir, agora non executamos en plazas do Seira, con fondos provinciais. Nos os fondos provinciais, desde o inicio, que chegamos ao goberno, dixemos que iban ir a carreteras, porque encontramos unha desfeita no rural. Non sabíamos dela, como estaba, pero chegamos, a vimos e dixemos, temos que facer todos os investimentos no rural. E cada plan que temos acceso que vai ao rural, vai ir ao rural. Lle guste ou non lle guste. É certo, para rematar a reforma integral do rural, fan falta 5 ou 6 millóns de euros. Xa lle digo eu, que seguimos cun plan de bacheo, por suposto, cun mantemento, pero temos un inverno cheo de borrascas e foi o que máis choveu dentro do ano 2000. Iso sí que yo digo eu. O ano 2000 foi un ano moi chuvioso. Evidentemente, este ano non se quedou atrás. Sabe onde investimos menos? Onde nos superaron? Nunha cousa, no transporte de Zahorra. Transporte de Zahorra gastamos menos, porque economizamos. Non gastamos 180.000 euros transporte de Zahorra. Os 180.000 euros igual chegan para 7 ou 8 anos. Aí sí que economizamos e traemos máis Zahorra. Non sei onde vai, eso sí, onde foi parar. Por tanto, ainda non deu moitas explicacións de onde foi parar tanta Zahorra como gastaron no ano 23. Pouco máis que añadir agora no primeiro punto do debate. Paso a palabra a Cati. Moitas gracias. Sorpréndeme ver os datos que sacan. Queren dicir que os precios do asfalto son os mismos no ano 2026 ou 2025 que no ano 2019, claro. Entonces, facer a comparación é facilísima. Tamén costaba o mismo no ano 2019 unha docena de ovos que costa ahora no ano 2026. Igualito. Pois na mesma proporción subiu todo. Eso o primeiro. O segundo,
enumerou unha serie de reformas de viais que ten previsto facer ou algúns que xa fixo. Quero lle decir que algúns deses viales xa estaban contemplados nos proxectos do Partido Popular con cargos 800.000 euros de remanente. Se ustedes houberan executado as obras desos proxectos, o Concello estaría doutro xeito. Cal é o problema? Que o rexeitaron. Rexeitaron facer esos proxectos. Por qué? Porque eran obras comprometidas por o Partido Popular, eran proxectos do Partido Popular. As consecuencias, vémolas agora. Nin hai remanente, nin hai 800.000 euros de remanente para poder facer esas actuacións porque os gastaron. Vostedes saberán en que nós non vimos ningunha obra feita con cargo ao remanente. Ningunha, nin a primeira. Vale, fala vostede de Vilamiá San Cristobo. Esa obra estaba contemplada nese proxecto. Vale, e di agora que está desfeita. Home, supoño que estará desfeita, porque cando se meteu nun proxecto, por poñer un exemplo, hai máis. Tamén estaba Bagarela Saburín, por exemplo. Vale, entón, cando un goberno decide encargar un proxecto de reforma de unha vía municipal, enténdese que xa nese momento está mal. Como estará agora, case 3 anos despois? Non, case non. 3 anos despois desde que se encargou o proxecto e desde que se iniciou todo o procedimento. Como estará agora? E querelle botar a culpa ao Partido Popular. Hombre, só faltaría. Ou a Cati Somoza tamén. Cómprollelo se queren. Vale. Fala de mans negras que paran cousas en non sei onde. Non hai unha persona que poda decir que Cati, vale, non é a primeira defensora de que se fagan investimentos neste Concello. Eso non o pode decir ninguén. Vale, quero lle decir que vostede, eu saco un dato de novembro do ano 2025, porque vostede nunha xunta de goberno local pon o alcalde comunica que a Consellería de Medio Rural acorda vai a asinar un convenio de colaboración para executar a obra de Caxide a Alén. Esa xunta de goberno é de novembro do ano 2025 e ese proxecto ou esa obra vai se executar con cargo PIR 2026. Perdone, pero 2026 empezou antonte. Estamos a día 2 de marzo. Quéreme dicir cando podía a Consellería facer esa obra? Cando? É que, vamos, di cada cousa. E, además, diu vostede que executou 0 euros do Plan Máis Provincia 2025. É que ten gracia, porque exige a uns o que vostede non dá feito e resulta que ten medio ano máis de antelación que coñece a aprobación. O sea que, en fin, en definitiva, dice que non sabía como estaban as estradas. Chegaron a gobernar e víronas, abriron os ollos, porque digo eu que antes tamén andarían por as estradas, ou empezaron a andar solo, tuveron que chegar a gobernar para andar por as estradas de Rodeiro. Todos e todas andábamos antes, andamos agora, e se por ben e seguiremos andando. E vemos todos como están. Pero, bueno, máis alá de todo isto, eu non quero, dixen antes que non quería vir aquí con un debate político porque me parece algo que preocupa moito, que lle preocupa a veciñanza. A min, desde logo, preocúpame ver o estado das carreteras, ver que por algunhas non se dá nin andado. Eu creo que vostedes tamén son conscientes delo. E o que pedimos aquí, alguén que lle preocupe como está o seu concello, debería de apoialo, porque o contrario, desde logo, sería incoherente total. Desde logo que os veciños non queren máis disculpas, o que queren é circular con seguridade por as vías en condicións, e nada máis. Polo tanto, entendo que non debería haber ningún problema en aprobar esta moción, que non di outra cousa máis que hai que facer unha inspección técnica, establecer unhas prioridades e fixar un cronograma público de actuacións. Gracias. Alberti. Dúas cousas, simplemente. O problema dos datos é que suelen desacreditar o discurso da portavoz popular. Mire,
No ano 2019, o camión máis barato que vostedes trouxeron de aglomerado valeu 1.335,11 céntimos. E o noso máis caro do ano 24 valeu 1.251,62. Puf! E para rematar, con respecto aos fondos para o arranxo de pistas e por aí, a Diputación Provincial de Ourense, alá polo 11 de febreiro, estudia habilitar unha liña extraordinaria de axudas para restaurar os servicios e infraestructuras municipais afectados polos temporales. O que nos gustaría da nosa Diputación tamén de Pontevedra, pois que colla exemplos, e por exemplo, o plan extraordinario que suele sacar todos os anos, que lle permite aos concellos destinalo como fai, cas mesmas condicionantes que fai no máis provincia, é dicir, que nós podamos decidir libremente hacia de onde o queremos destinar. Eses 500.000 euros, pois, serían destinados ao arranxo de pistas en vez de seguir facendo como se veu facendo nos últimos anos con ese plan extraordinario, pois humanizacións e por aí. Penso que unha urxencia en Rodeiro para vincular os fondos provinciales, pois sería interesante que puderan ser destinados ao arranxo de pistas. Se conocedes ao presidente da Diputación de Pontevedra, pois facedelle chegar pois esta inquedanza dun concello como o de Rodeiro, como tamén xa lla tiveron feito inquedanzas parecidas o Concello de Lalín ou outros moitos que somos concellos de gran dimensións e que necesitamos fondos que podamos utilizar de maneira máis libre, sin tantos condicionantes para o arranxo de pistas. Aquí non estamos exixindo máis fondos nin convenios bilaterales con Rodeiro, son os fondos os que xa nos corresponden. Si fora a solicitar a Diputación un convenio bilateral con Rodeiro, igual que asina con outros moitos concellos, estou seguro que aí tiríamos a negativa, como pasou ca carretera que vai a Carbuentes a Arnego. Esta vez é un tema moito máis doado, simplemente sería cos fondos que nos pertenecen que os podamos utilizar como nós consideramos oportuno. Sin máis. Comparto o que di Alberto Lamazares, é dicir, o presidente, cando saque o próximo plan extra ou plan de infraestructuras deportivas, porque supoño que volve ser este ano, podría destinalo pois a eses fondos, destinalos pois a arranxo de carreteras, si lle vou trasladar, si non ten orzamento para destinar axudas para os concellos polo tempo, polas borrascas que viñeron este ano e deixaron as vías desfeitas, polo tanto sería unha parte das importantes a valorar, non? En canto ao que decía Alberto tamén, que tamén o tiña recollido aquí, Cati, cando tiña que estar a Diputación para algo importante no noso concello, non estivo, como era a carretera de Carbuentes, dende Ardevesas, Carbuentes e Arneu, cando tiña que estar non estivo, polo tanto, non esperamos moito máis co que nos toca. É dicir, contamos co que nos toca, sí, porque nos toca por lei, pero non contamos con máis do que nos toca. Pero aí, esa vía, sí que contábamos que chegáramos a que recollera a Diputación, porque si era importante para a conexión desas dúas parroquias. Tuvo que o Concello poñerlle o lombo, sabemos o que lle tuvo que poñer o lombo, porque vostedes o deixaron quedar tirado. E con respecto tamén ao que decía vostede de que só van 2 meses para executar o PIR dende alén ao cruce de Caxide, Cati Somoza, repítolle, foi enviados proxectos o 14 de xullo de 2024. Van pasar 2 anos. E cando pasan 2 anos, pois evidentemente pasa o que pasa. O que decía tamén, voulle corroborar, non? O que decía tamén con respecto a máis provincia, que levamos non sei canto tempo de retraso. Sabe por que foi ese retraso? Sabe por que foi? Pois vou dicir, pendente do informe de patrimonio. Enchéndose de chamar ali, claro, quen informa? Non habrá armaos, quen informa? Non lle dé a cabeza, quen informa? Informa o Concello? Agora sí.
Antes non, o ano pasado non. Este ano a mellor bote a culpa ao Concello. Para o ano que ven non lle bote. Non lle bote porque non a ten. É dicir, se os informes de patrimonio tardan 8, 9, 10 ou 11 meses en chegar, pois evidentemente aí vai o retraso de determinadas obras que eu, dende logo, que pensei que tamén habería algunha man negra tratando de paralos. Aquí se presentou unha moción no pleno pasado de un financiamento para 7 millóns de euros para 13 concellos da provincia de Pontevedra, os máis con máis extensión. É dicir, cando pedimos algo, evidentemente tratamos de que sea algo xusto e nada máis. É dicir, sin financiamento non hai unha reforma integral das carreteras que, xa digo, farían falta en torno a 5 millóns de euros. Nós sabemos que este mandato é imposible de dar arranxado todo, pero o programa do Partido Socialista, que ande elaborou o programa, xa fixo un programa ambicioso, 2023-2030. Por lo tanto, contamos no 2030 ter o Concello de Rodeiro con unha reforma integral nas carreteras. En canto ao prezo do aglomerado, falaba vostede, de uns datos Alberte Namazares. É certo que no 25 xa o aglomerado estuvo máis caro, pero de mellor calidad. Non viñan unhas gravillas sueltas. Cando nos demos de conta, vostedes compraban o aglomerado de Resol e nós seguimos na mesma línea, pero cando nos demos de conta que viñan unhas poucas gravillas e que había máis plantas en Galicia, deixamos de comprarlle a Resol e estamos comprando a Provisa. Por lo tanto, de mellor calidade, de moito mellor calidade, rinde máis e aguanta máis. Por lo tanto, ese aglomerado en frío, o precio, evidentemente, é outro, é case o doble, pero é porque é de mellor calidade. Primamos a calidade, non unhas poucas gravillas que viñan nun camión. En canto que decía dos 800.000 euros de diferentes carreteras que quedaron uns proxectos de non sei que, non sei canto, eu lle dixen moitas veces e yo reitero, se sacamos ese proxecto adiante, o Concello houbera estado en bancarrota e vostede houbera sido unha suicida económica, porque está claro. É dicir, se sacáramos os 800.000, o Concello houbera quedado en bancarrota. E en canto ao remanente, estea tranquila que xa se saberá se hai remanente, se non hai remanente, para onde vai o remanente ou para onde deixa de ir. Estea tranquila, xa o saberá. Xa terá ata que cambiar o discurso. Grazas. Pasamos á votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Queda rechazada por maioría. Por alusión, se quere... Pode? Non, sin micro, sin nada, porque cando falades de plan extra 2 ou Concello non do PP, sin meter un arranxo de carreteras. Ben, paso a ler o acordo da moción porque entendo que na exposición de motivos todos sabemos como está o pabellón, non fai falta explicar moito máis. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular de Rodeiro propón a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal de Rodeiro os seguintes acordos: que o Concello de Rodeiro encargue un proxecto de reparación efectivo e con garantías para subsanar as importantes pingueiras, filtracións e entradas de auga que sufre o pabellón municipal desde o cambio de cuberta acometido a finais de 2023. Que o Concello de Rodeiro asigne un traballador municipal a un equipo de limpeza ou os medios humanos e materiais que considere necesarios para que os adestramentos e encontros dos usuarios, dos clubes e dos deportistas se desenvolvan no pabillón se poidan celebrar e se fagan en condicións de seguridade, e que o Concello de Rodeiro faga a entrega ao Grupo Municipal do Partido Popular de Rodeiro dun informe con todos os gastos acometidos nas fallidas reparacións do pabillón municipal desde novembro de 2023. Ben, pois hoxe traemos aquí esta moción que entendemos que non debería de ser necesario nin traela, porque falamos dun problema real, visible e reiterado. O pabellón non está en condicións de ser usado cando chove e iso non é aceptable. No ano 2023
o anterior goberno do Partido Popular conseguiu unha axuda de 140.000 euros para cofinanciar o cambio de cuberta do pabillón. Unha actuación necesaria porque a anterior cuberta xa tiña cumprida a súa vida útil. Tras o cambio de goberno, esa actuación non se executou durante os meses de verán, que era o momento axeitado polas condicións climatolóxicas e tamén por o parón dos clubes, de adestramento dos clubes e do colexio. Senón que se adiou hasta o mes de novembro, mes no que tiña que estar rematada a obra para xustificar a axuda, senón perdíanse os 140.000 euros. En novembro executouse unha obra en 15 días cando o plazo de execución no proxecto era de 90 días, 3 meses. Cando isto ocorre, é lexítimo que nos preguntemos se a obra foi feita con todas as garantías técnicas. É lexítimo que nos preguntemos se foi feita coa supervisión necesaria. O resultado está á vista de todos e de todas. Desde novembro de 2023, cada vez que chove, prodúcense filtracións, pingueiras, entrada de auga. Non é unha cuestión puntual, é unha situación recorrente que se prolonga dende hai máis de 2 anos. E aquí entendo que é onde debemos de centrar o debate, que é nas consecuencias diso. O pabillón é unha instalación empregada por centos de veciños e veciñas, por clubes deportivos, por nenos e nenas que adestran todas as semanas, por alumnos e alumnas do Colexio de Rodeiro, que a utilizan para desenvolver as clases de educación física. Estamos a falar de chan mollado, de a pista con humidade, onde se esvara, de filtracións que impiden adestramentos e partidos. Concretamente, hai menos dun mes, suspendéronse as actividades extraescolares de patinaxe, suspendéronse os adestramentos de balonmán, o equipo de sénior de fútbol sala tivo que ir xogar ao pabillón da Golada, xunto con todos os aficionados, etc., etc. Estamos tamén a falar de 2 lesións graves en nenos. Un neno practicando fútbol sala e unha nena dentro das clases de educación física do colexio. Todo elo producido neste inverno. Sabemos perfectamente que cando hai auga nunha pista deportiva hai risco. E cando hai risco, a prioridade dun goberno responsable debería ser garantir a seguridade. O que non pode ser é que o pabillón estea aberto sen medidas de control e de limpeza, sen, polo menos, asignar persoal para minimizar os perigros cando as condicións non son as adecuadas. E, bueno, ademais da gravidade en termos de seguridade, pois tamén hai que falar da cuestión económica, porque se investiron ali arredor de 200.000 euros nun cambio de cuberta que, tras máis de 2 anos, nunca impediu a súa función básica, que é que non entre auga na pista do pabillón cando chove. Digo eu, as cubertas serán para iso. Desde entón, contratáronse arranxos a 2 empresas que resultaron infrutuosos e non resolveron o problema. E vostedes xa anunciaron un terceiro intento. Entón, a pregunta é evidente. Canto diñeiro público máis se vai a gastar en solucións provisionais que non resolven o problema de raíz? Porque o que non pode ser é que os veciños e veciñas paguemos unha e outra e outra e outra vez por arranxos que non funcionan. E queremos deixar algo moi claro en relación co tema do pabillón. Esta proposta non busca a confrontación estéril. Non estamos pedindo ningunha dimisión. E poderíamos facelo, despois de 2 lesións graves. Motivos entendemos que máis que suficientes para elo. Non pedimos responsabilidades políticas persoais, pedimos 3 cousas concretas e razonables. Primeiro, que se encargue un proxecto técnico de reparación con garantías técnicas que solucione de xeito definitivo as filtracións, de maneira que deixemos a un lado os parches e a improvisación. Segundo, que mientras non se acometa esta obra,
se asignen os medios humanos e materiais necesarios para os adestramentos e os partidos, para que poidan celebrarse nas maiores condicións de seguridade posibles. É dicir, persoal e control de limpieza. Desde logo que a seguridade dos usuarios e usuarias non debe estar por enriba de ningunha outra consideración, ou polo menos desde o Grupo Municipal do Partido Popular é o que entendemos. En terceiro lugar, pedimos transparencia, que se nos entregue a este Grupo Municipal un informe detallado con todos os gastos acometidos nas reparacións realizadas desde novembro de 2023 hasta a actualidade, porque estamos falando de diñeiro público, e o diñeiro público debería de xestionarse con rigor e explicarse con moita claridade. Entón, sabemos que gobernar implica asumir responsabilidades. Se vostedes decidiron executar unha obra nun prazo moito menor ao que figuraba dentro do proxecto, hai que asumir esas consecuencias, non queda outra. Se se levou a cabo unha obra sen realizar a supervisión adecuada, tamén hai que asumir as consecuencias. Se despois queda mal esa obra. O que non é xusto, desde logo, é que os usuarios do pabellón sigan sufrindo as consecuencias dunha obra que deberían mellorar a instalación e que na práctica empeorouna. Entón, tanto os usuarios do pabellón como a nós, e vostede, señor Alberte, pode dicirnos, igual que nos dixo na moción anterior, que non falamos cos veciños, que non falamos con ningún transportista, que non falamos con non sei quen. Non, nos inventamos as mocións, ocúrrensenos e traémolas a pleno. Pero temos claro que todos e cada un dos que usan o pabellón están cansados de escoitar excusas e disculpas. Trátase de que no 2026 sigue entrando auga na pista do pabellón cando chove. E iso é algo que todos podemos ver. Non é algo cuestionable, é un feito claro que calquera que se chega ao pabellón o pode ver, non hai máis. Entón, por responsabilidade cos nosos veciños e veciñas, por responsabilidade cos clubes deportivos, por responsabilidade cos nenos e nenas, usuarios e usuarias que empregan esta instalación, cada semana creemos que esta proposta do Partido Popular debería de sair adiante, e tamén por sentido común. Nada máis. Moitas gracias. Alberte. Bueno, moi boas. Con respecto a filtracións de auga que hai no partido ou que hai no pabellón, decir que o Partido Popular presentou unha iniciativa que non pode ser votada a favor por falsa. E leo textualmente que o Concello de Rodeiro encarga un proxecto de reparación efectivo e con garantías para subsanar as importantes pingueiras, filtracións e entradas de auga que sofre o pabellón municipal desde, reitero, desde o cambio de cuberta acometido a finais do 23. Señora Cati, sin que sirva de excusa porque este goberno, de todos os que estamos aquí, eu son a persona máis fodida que está máis fodida porque siga caendo auga no pabellón. E o que máis lamenta que houbera lesión no pabellón. Descoñecemos todo o conxunto da sociedade de Rodeiro quen era o concelleiro de deportes mentre vós gobernabades. Tamén descoñecemos que fixestes cos 400 e pico mil euros, hai cousas que sí que se ven, no ano 2019, mientras arrollaba auga e había cataratas dentro, vos invertistes no pabellón máis de 400.000 euros. E seguiu chovendo dentro, porque para o tellado nin mirastes. Lamentando profundamente que haxa goteiras que xeneren malestar os equipos de fútbol sala, balonmán, os do colexio e a calquera veciño ou veciña que o empregue. Lamentando eso, non podo permitir que o Partido Popular dúas cousas. Unha, que bote os accidentes á cara, ao lombo das persoas como se foramos directamente responsables do mesmo. Eso nunca aconteceu. A oposición aquí
ante un problema grave na saúde de calquera veciño, nunca lle botou ao lombo a ningún gobernante local. Iso en primeiro lugar. Por outro lado, un Partido Popular que nunca fixo nada por solucionar un problema que acontece, mire, desde fai décadas. Porque eu levo 20 e pico anos practicando deporte no pabellón e acórdome de que era unha pista de patinaxe nos seus tempos. Non é que houbera goteiras, é que era unha pista de patinaxe. Eu non a vin ali a vostede mirar de como era os nosos adestramentos nin como era a nosa situación de risco. Estaba o entrenador que nos permitía facer uns exercicios ou outros dependendo como se encontrara a pista. Pero vostede ali non a vin, É dicir, que o Partido Popular, despois no ano 2019, gastar máis de 400.000 euros no pabellón e que seguiu chovendo, tanto polo pabellón como polo gimnasio, despois de que o Partido Popular fixera un proxecto no cal non contemplaba os cambios das canalizacións de auga, que estaban totalmente podres e que era unha das partes polas que entraba máis auga ao pabellón. E o voso proxecto iso non o contemplaba. Tuvemos que ser nós os que modificamos o proxecto na entrada do goberno no verán, en xullo e agosto. Unha vez feito ese proxecto, poñerlle recursos, porque vos faltaba máis dun 20% dos cartos para executar esa obra, houve que facer unha modificación de crédito. Cando esa modificación de crédito estaba aprobada, houve que licitar a obra e executouse no plazo restante. Pero por que se executa a finales na entrada do outono? Porque o Partido Popular, como dixen, nin tiña o proxecto redactado, nin tiña os fondos, nin a licitación feita. Polo cal que votedes o lombo, como xa dixen, as lesións graves, despois do que vos fixestes, é lamentable. É lamentable, porque se executa unha obra no outono, porque vos non fixestes o traballo previo, porque non había nin a consignación orzamentaria, nin o proxecto, nin a licitación feita. E se falamos, como dixen antes, das vosas grandes obras, máis de 400.000 euros no pabellón, e había cataratas. Aí o que había é unha oposición máis responsable, simplemente, que pedía que iso é totalmente lexítimo, que se solucionen os problemas. E para mí é lexítimo que o pida a oposición e que o pida o 100% dos usuarios e as directivas das organizacións sociales de Rodeiro. Totalmente lexítimo, que exijan todas as semanas. Porque hai que dar solución. Pero que sexa o Partido Popular, isto é o colmo. É o colmo, señora Cati. E que se está facendo? Pois estáse subindo o pabellón, estáse intentando, de feito, cambiáronse as translúcidas todas, porque vostedes cando están dicindo por ali que non se está facendo nada, cando lle din á xente que non están facendo nada, ainda este ano pasado cambiáronse as translúcidas todas, subiron dúas empresas, como vostede acaba de decir, para intentar darlle solución ao problema. Atopouse ainda non, pero isto de que non temos a totalidade do noso empeño en darlle solución ao problema, iso era cando estabades vos. Que reitero, quen era o concelleiro de deportes da vosa época? Se nadie o conoce. Cantas veces iba vostede ao pabellón? Porque eu, como responsable tamén do que ali está acontecendo, eu vou tamén cando hai os problemas. Non me escondo. Canto ibades vos ver partidos de balonmano cos charcos que había? Que había xente que viña en botas de goma, que as cataratas que había nos laterales. E para culminar esta intervención, síguese traballando, síguese exixindo ás empresas, seguimos subindo arriba para intentar verlle a solución por onde entra. Nós neste momento consideramos que pode ser polo cume, seguimos dando solución, por moito tamén que a vostede lle pese, porque vostede non desexa a solución. Vostede quere chegar a unhas eleccións en canto peor mellor en todas as áreas, porque é a súa dinámica. Que interés ten vostede en que se solucione as goteiras? Falou ca rapaza ou cos pais da rapaza de Marruecos para ver como se encontra? Moitas grazas. Cati. Gracias. Despois de escoitar a súa intervención, hai algo que nos queda claro. O problema
segue sen estar resolto. Mire, podemos discutir sobre plazos, sobre se o proxecto era o adecuado ou non, hasta sobre se chove de máis ou de menos, pero hai un feito que está aí, que cada vez que chove entra auga no pabillón, e iso ocorre baixo o mandato de José Luís Camillas como alcalde e baixo o mandato de Alberto Lamazares como concelleiro de Deportes, vale? Eu non estou dicindo que vostede fora ali a lesionar a dous nenos, nin lle estou botando a vostede a culpa de que os nenos se accidentaran, pero si é responsable vostede de non comprobar como está unha instalación municipal antes de poñela a disposición de usuarios para partidos, para o colexio ou para adestramentos, porque é unha instalación municipal e o responsable de saber se está en condicións ou non é vostede, non son eu, nin é a profesora de educación física, nin é a adestradora de fútbol sala antes de acometer as lesións. E, por supuesto, que son accidentes que poden ocurrir nas carreteras ou poden ocurrir, como neste caso, nas instalacións deportivas. Pero, cando as carreteras están como están, é máis probable que ocurran accidentes. E cando as instalacións deportivas non están nas condicións axeitadas, tamén é máis probable que ocurren accidentes. Vale? Por outro lado, dice vostede que antes chovía no pabillón. Evidentemente, claro que sabemos que o teito do pabillón non estaba en condicións. Por eso se solicitou esa axuda. E por eso o Partido Popular decidiu arranxar o teito do pabillón. Pero sabe o que me dicen a xente que practicou e sigue practicando deporte no pabillón? Que antes a pista non tiña problema, porque as filtracións eran nas esquinas e nos laterales. E agora é no medio e medio da pista, en diferentes puntos. Con lo cual, un rapaz ou unha rapaza ou calquer usuario ou usuaria vai correndo, esvara, por supuesto. Si vostedes tomaran algunha medida de supervisión, de control, algunha persona encargada de, por menos, ter a pista limpia e o máis seca posible antes dos adestramentos, non estaríamos aquí sentados con esta moción. Porque a nós, o único que nos preocupa, aínda que vostede me bote en cara ao contrario, xa estou acostumbrada, e xa sei como é o seu talante, a nós o único que nos preocupa é que o pabillón este en condicións de poder ser utilizado. É o único que nos preocupa, porque os clubes estánlle cobrando unha cuota ás familias para practicar un deporte e vense obligados a suspender adestramentos. E as familias, coa súa planificación feita, contando que o rapaz iba nese momento, ou rapaza, estar adestrando, teñen que buscarse a vida e ir a recollelos antes de hora. Esas son as consecuencias de non facer nada. Aínda que vostede diga que fai moito, non fai nada, porque non dotou de ningún recurso, nin el, nin vostede, señor alcalde, para tratar de minimizar eses riscos que hai na pista. Polo tanto, se a execución da obra foi acelerada, foi unha decisión de vostedes, non nosa. Se os materiais non eran de calidade, tal e como vemos nun informe que solicitamos e que nos deron traslado de un técnico, é problema de vostedes, non noso. Non supervisaron como era debido o tema. Se o proxecto encargado polo anterior Partido Popular non era o seu agrado, modificárano en tempo e forma. E se as reparacións posteriores non funcionaron, pois foron contratadas por vostedes. O sea, vostedes verán. Gobernar non só consiste en explicar cando pasa algo, consiste en solucionalo. Nós, desde logo, estamos defendendo os usuarios e usuarias do pabellón. Estamos falando de seguridade, de instalacións públicas e de diñeiro de todos e todas. Sempre din que están traballando niso, que levan tempo resolvendo o problema, pero vemos que o problema cada vez vai a máis en vez de ir a menos. E non vemos a razón pola que non
apoiar esta moción, porque o que propoñemos é moi sinxelo. Propoñemos un proxecto con garantías técnicas, propoñemos medidas provisionais de seguridade mientras non se arranxe e propoñemos ou pedimos transparencia nos gastos. E de paso, que non ven na moción, pero xa llo digo, tamén pedimos cambiar 8 focos fundidos que hai no pabellón na actualidade. Se consideran que isto que pedimos é injusto ou excesivo, pois explíquenlle aos deportistas e usuarios do pabellón que teñen que seguir arriscando ou suspendendo adestramentos e partidos. Desde logo que non vimos aquí para gañar un debate no tema do pabellón. Queremos que o pabellón funcione por o ben de todas e todas. E desde logo que cando se fala de seguridade e de cartos públicos non caben máis parches, nin máis disculpas, nin máis excusas. Non temos nada máis que decir. Adelante. Vostedes non sei se falan con todas as órdenes, porque ás veces instalarnos a nós a pechalo e as asociacións queren utilizalo, cousas desa, non sei se tedes unha comunicación moi ao día con respecto ás asociacións, ou tampouco non sabe vostede o contacto que nos temos, nin a preocupación, nin o día a día, nin as veces que imos nos polo pabellón. Non eu só, digo nós, o conxunto do goberno, etc. É dicir, señora Cati, cando decía do ano 2019, antes do 2019 era unha pista de patinaxe. Eu devin practicar deporte 20 e pico anos, federado, unha pista de patinaxe. E a partir do ano 19 chovía dentro do pabellón. Ese é o resumen. E vos invertistes 430.000 euros nel. Para chegar a esa cantidade, a nós ainda nos faltan casi 300. Polo cal, bueno, cando nós invirtamos tanto no pabellón para poñelo mellor, tanto como a vos, e siga chovendo dentro, pois aí xa podemos interpelarnos, pero bueno. Con respecto ao do pabellón, eu sumo a súa preocupación como veciña de Rodeiro de que a instalación canto mellor estea e se dea solucionado canto antes o tema das goteiras mellor para todos, lóxicamente, sobre todo para quen practica deporte nel e tamén para, e por que non, tamén para a miña tranquilidade personal, porque cada vez que hai problemas eu estou máis fodido. Polo cal, porque non son un concelleiro como os do Partido Popular, que volvo a preguntar 3 veces, quen era o concelleiro de deporte da vosa época? Non sabíades nin vos. Polo cal, e despois, con respecto ás entidades deportivas, bueno, é dicir, seguimos con un problema de goteiras no pabellón que intentamos dar solución, pero todo o que se fixo con respecto a elas, o aumento sistemático das axudas que se conceden, de feito vos no ano 22 nin axudas destes, é dicir, que iso hasta sorprendeu-nos hasta os que estaban na oposición nese momento. Todas as cousas que máis ou menos foron pedindo, algunhas poden ainda faltar por acabar de resolver, pero con respecto, por exemplo, ao do pabellón, as aulas tamén para que garden o material, bueno, diferentes dinámicas. Vos, de feito, a escola de fútbol sala non lle permitíades nin empregar o videomarcador que hai ali. É dicir, cousas sinxelas como esas sería porque non ibades por ali, non tiñades contacto ningún coas diferentes asociacións, e así ían. Sin máis, ten o Partido Popular, ten o noso compromiso e o meu mesmo de que se intentará darlle solución da maneira máis urxente posible. Antes de que vostede presentara esta iniciativa xa estábamos traballando e seguiremos traballando nela. Nada máis. Bueno, relativo a este punto, pues evidentemente non me quero sumar ao tren de borrascas que veu para poder subir ao pabellón, é dicir, porque choveu todo inverno para poder subir arriba. Esa é unha das partes. A outra, sempre a preocupación estivo no pabellón, sempre, absolutamente sempre. O dixo o concelleiro, pois, un defecto de forma dos materiais, pois houve que cambiar os materiais, chegouse a cambiar os materiais, por iso, de decir que non se fixo nada, pois non é certo, e teño que decir que todo o mes de finales de abril
e casi todo o mes de maio choveu moitísimo. Moito. E non quedou ninguna sola pingueira. É certo? Non. Non abra a boca para nada. No mes de maio quedou o problema corregido. Estaba o problema corregido co tren de borrascas que veu en maio. Sí, non chovía. Non chovía. É certo. Vale, volveu chegar outubro e noviembre e volveu chover. E evidentemente a preocupación é máxima. Eu me compadezo dos deportistas que están ali. Compadezo plenamente. E a preocupación do goberno inteiro e do propio alcalde é máxima. Por lo tanto, antes de que presentase esta moción xa se estaba traballando no asunto e xa subiron ao pabellón varias veces para tratar de darlle solución ao problema. Por lo tanto, é un tema que está andando e nada máis, quero dicir, correxilo e correxilo rápido. Preocupación absoluta. É dicir, temos unha preocupación absoluta, sin duda. Por tanto, como non a vas ter, porque é un problema, se o tes correxir é un problema menos que tes. É dicir, por lo tanto, nada máis que añadir. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Sexto punto, rogos e preguntas. Primeiro, só un matiz, señor alcalde. No mes de xullo, o Partido Popular trouxo dúas mocións. Unha relativa ao arranxo do pabillón durante os meses de verán para que en setembro estuvera en condicións óptimas, aproveitando os meses de verán e o parón dos clubes, e outra sobre o mantemento do colexio. No mes de xullo trouxemos dúas propostas que rexeitaron. Se traemos unha proposta do pabillón, será porque chove nel. Non será porque se nos ocurriu traela no mes de xullo, cando xa sabemos que en xullo non chove. Con lo cual, non diga que no mes de maio non había pingueiras. E isto que vaya como rogo, porque xa sei que rematou o debate do pabillón. Entón, quero que conste un rogo, vale, de que mientras, eu non nego que houbera borrascas agora no inverno, pois mientras houbo as borrascas e non se pode subir ao teito do pabellón, doten de medios materiais para que, cando cheguen os clubes, a pista estea no mellor estado posible e non sexan eles os que teñan que andar seca aquí, seca ali, seca no outro lado, e a última hora xa sabemos que non se dá cortada a humidade. Eso por un lado. Bueno, seguimos. Outro rogo era o das luces do pabillón, que hai 8 focos fundidos. Cando teñan a ben, pois fagan o favor de cambiálos. En relación co campo de fútbol, hai varios desperfectos. A porta do vestiario do equipo visitante está fora do seu sitio. A porta do baño do equipo visitante tamén está fora do seu sitio. Entra auga na sala do cadro de contadores. Rogamos se lle dé solución canto antes a todos estes desperfectos. Por outro lado, van 3 anualidades do Plan de Infraestructuras Deportivas e, desde logo que eu casi me pego a risa cando lle escoito ao alcalde solicitarlle ao presidente da Diputación e concelleiro do Grupo Municipal poder destinalo ao arranxo de carreteras. Home, xa o di o nome. É para as instalacións deportivas. Pero non solicitaron nunca un marcador para o campo de fútbol. E a verdade é que unha instalación deportiva como temos, cun equipo que hoxe mesmo, despois de ganar onte, vai líder, pois non estaría mal poder contar con un marcador. Ou non o considera unha prioridade, señor alcalde? Llevo a pasar a resposta ao concelleiro de Deportes, pero si llevo aclarar unha cousa. Cando eu falo de o plan de infraestructuras deportivas e para deportes, a orden de 8 millóns de euros se pode cambiar. Está nas mãos do presidente da Diputación. Nada máis.
Vale. Solicitaron a Diputación o cepillado do céspede artificial do campo de fútbol? Sí. Cando o solicitaron? Teño aquí a data na tableta, está solicitado. Por que está parada a obra das pistas de pádel? Pois estamos á espera de que volvan a comentar con elas. O tempo sí que retrasou, pero bueno, ahora sí que se lo di que van a empezar tanto antes con a financiación. Moi ben. Señor alcalde, como xustifica a aprobación de unha factura cuyo concepto pon por gastos por inauguración da pista de pádel cando vostede mesmo negou que se inaugurara a pista de pádel? A pregunta do pleno pasado preguntaba se inauguraran as pistas de pádel. As pistas de pádel. As pistas de pádel non se inauguraron. As pistas de pádel dixen que estaban en obras. Perdone que estou respondendo a pregunta. As pistas de pádel non se inauguraron, que se están cubrindo. Pista de pádel inaugurou a pista de pádel concelleiro de Deportes no verán do 25. Vale? Eso mesmo. E se usted considera que esa factura é incorrecta, a insto que leve ao xulgado. Eu digo así. Insto a que leve ao xulgado. Nada máis. Señor alcalde, non se poña nervioso. Non me poño nervioso. Repítolle unha e outra vez máis. Se vostede considera que se fixe un gasto irregular, na súa responsabilidade é levala ao xulgado. O que eu faga ou deixe de facer, pois é decisión miña, vale? O que teño claro é que vostede, no mes de maio, preguntámoslle se iban a abrir a pista de pádel. Daquela só había unha, vale? Negouno. Lembrolle que o negou no pleno. Non o inventamos nós, negouno vostede. Cando observamos que o concelleiro de Deportes, Alberto Lamazares, anunciaba a bombo e platillo a apertura das pistas de pádel e decía hoxe é un día de inauguración e festa. Ben, vostede negou que se abriran. É máis, eu pregunteille, se eu solicito poder ir xogar ao pádel, váiseme conceder? Usted verá, se usted di que están abertas, solicítio. Eso foi o que vostede respondeu. Entón, vostede como aproba un gasto de algo que di que non se abriu e que non se inaugurou? Eso é o que nós consideramos incoherente, aparte de unha irregularidade, evidentemente, porque son cartos públicos. E como lle dixen antes, vale, cos cartos públicos hai que ser moi riguroso, explicar todo con moita claridade, vale? Nada máis. Entón, vostede dígame o que queira, pero esa é a realidade. Voulle dicir unha cousa. Se vostede, e lle reitero, considera que ese gasto é irregular, eu reitero, leveo ao xulgado. Non levou ao xulgado vostede ou non foi o mesmo coherente pagando o transporte de Zahorra? Aí non tuve a mesma coherencia. E levantou o dedo para pagar as facturas, e daba igual. Daba absolutamente igual, e falábamos de 180.000 euros, Falábamos de 180.000 euros e non foi o mesmo de rigurosa que con 154 euros dunha inauguración. Dunha factura dunha inauguración. Eu podría estar de acordo ou non en abrila. Eu reiterei no pleno a posición. Podría estar de acordo ou non. Vale. Eu, evidentemente, gustaríame facer a inauguración das dúas pistas de pádel. Unha posición do alcalde. O concelleiro están as áreas delegadas e lle podo dar a razón porque se utilizaron as pistas de pádel durante o verán hasta a iniciativa do Partido Popular. Lles podo dar a razón que houve en torno a 1000 solicitudes, dixo o concelleiro, non? Creo que no... Pois mire,
eu contaba que as obras non se retrasaran tanto como se chegaron a retrasar e para que a vas a abrir un mes ou 2 meses e ter que pechada. Vale? Pois esa foi a posición do alcalde. Agora, repito, se vostede considera que é un gasto irregular, leve ao xulgado. Seguinte pregunta. Pago de factura CEA Peregrinos. Preguntámoslle no pleno do mes de maio de 2025, volvemoslle preguntar no pleno do mes de setembro de 2025 e volvemoslle preguntar no pleno de hoxe, marzo de 2026. Deulle tempo a averiguar por que se pagou unha factura de CEAS a Peregrinos? Tratarei de miralo, vale? Non botar maus á cabeza, tratarei de miralo, vale? Señor alcalde, estamos falando de que lle preguntei en maio de 2025. Iso é o que lle preocupa a vostede, vale? A irregularidade en facturas pagadas. Iso é o que lle preocupa. E despois, dígame, leve paso a palabra ao tenente de alcalde. Bueno, desa factura sei eu, foi unha factura que se lle pagou a unha asociación que pediu colaboración e non colaboramos económicamente con eles. Era unha asociación que viña facendo o Camiño de Santiago dende Córdoba e era para nenos con cáncer. Foi o que se lles pagou a CEA a 3 persoas, creo que eran, o conductor do camión, do coche que traían de apoio, unha enfermeira, un pai e un enfermeiro do Hospital Reina Sofía de Córdoba. E foi esa colaboración que tuvo o Concello de Rodeiro con eles, e prestarlles o pabellón para que pudieran dormir. Nada máis. Moitas gracias. En relación co SAF, cantas horas teñen disponibles a día de hoxe? Creo que sobre 10.000, 10 ou 12.000, creo. Ahora mesmo non, é unha pregunta que... Como? Creo que 10 ou 12.000. Creo, Creo, sóname. Sóname por aí, Non o teño claro, Aumentaron as horas de servicio? Sí, entendo que sí. Estánse atendendo todos os dependentes de grado 3, grado 2 e algúns de grado 1. Contrataron unha técnica de comunicación adscrito ao servicio do SAF. Este feito aportou mellora no servicio, de algún xeito, refírome a si, gracias a eso, hai máis usuarios ou usuarias atendidos, ou maior comunicación cas familias, ou cal é o traballo desde que empezou a traballar hasta a actualidade. A min sorprende esa pregunta, evidentemente, porque a verdade é que non preguntase polo do ano pasado, pola contratación do ano pasado, que se intentou contratar técnicos en psicoloxía, creo que era un psicólogo ou un terapeuta ocupacional e que quedara deserta a plaza, que non preguntara por eso, sorpréndeme, non? Pero que pregunta este ano que hai aquí unha persoa para ocupar unha subvención, os cargos dunha subvención, cando solicitas unha subvención tes que saber, debíamos saber, se hai persoas, como pasou o ano pasado, que non o sabíamos e tivemos que renunciar a esa axuda. Este ano si sabíamos que había unha persoa para ocupar ese posto e tiña que ir xunto a Consellería de Servicios Sociais. Por lo tanto, para nós é ter un emprego máis no Concello e unha formación. Prevalece tamén aí. Gracias.
Non temos nada que decir en relación ca contratación, só faltaría, estamos facéndolle unha pregunta que aportou a técnica de comunicación ao servicio de axuda no fogar. Vale? Entendemos que cando se fai unha contratación adscrita a un servicio, vale, para xustificar, digamos, unha contratación que ademais pon a disposición a Diputación de Pontevedra que vostedes podan facer esa contratación, senón sería imposible poder contar hoxe con ela, entonces o lexítimo e o lóxico é preguntar que aporta. Non estamos cuestionando para nada esa contratación, só faltaría, nin o traballo desa persoa. Non estamos aquí para eso. Lógicamente, pois preguntamos en que mellorou o SAF pois con unha persoa máis. É lóxico, non? Que preguntemos eso cando vemos que está vinculada a ese servicio, nada máis. Evidentemente, os servicios sociais é moito máis amplo que axuda no fogar, evidentemente. Vale? Por lo tanto, se verá o traballo ao longo deste ano que vai estar con nós. Vemos na prensa unha noticia na que un sindicato o acusa de discriminar as traballadoras do Servicio de Axuda no fogar, dicindo que son as únicas as que non se lles aplicaron as subas salariales. De feito, na publicación fai referencia a unha discriminación de xénero, que nos parece gravísimo. Pódenos explicar en que situación está este tema? Tamén explíquenos a que debido que se lles negue esta suba. Bueno, o primeiro, que a subida das traballadoras de axuda no fogar incrementouselles un 60% o seu salario desde que Pedro Sánchez é presidente do goberno. Iso para empezar. É dicir, desde que este goberno colleu as riendas en Madrid, é dicir, o Partido Socialista colleu as riendas, incrementouse un 60% o seu salario. Por lo tanto, que vostede pregunte eso cando está en contra da subida do salario mínimo, desde logo que me parece hasta ridícula a pregunta. Vale. O salario mínimo incrementase a principio de ano. O dos outros traballadores non se incrementou a principio de ano, por lo tanto se pagaron os atrasos en xaneiro pasado. E isto todo está pendente de unha xuntanza que co representante sindical de Comisións Obreras, pois, supoño que en breve. En que estado está o orzamento municipal? Están con el ou non comezaron aínda? Alberto. Traballando nel sempre cando, con respecto ao orzamento municipal, a prioridade sempre é intentar conseguirlos na área económica, intervención, que leva a intervención a Secretaría, esta parte administrativa, é que o traballo de desarrollo do propio orzamento para o ano 2026 non interceda en canto a recursos que podamos recoller inversións que se podan facer en rodeiro de outras administracións. Por exemplo, este día estábamos traballando nun plan que o Ministerio solicitou o estado das carreteras e deuse de prioridades. A Diputación de Pontevedra para a semana nos pregunta cal é o estado das carreteras municipales, pois é algo tamén, se quere sacar un plan extraordinario, que tamén se lle dará prioridade. Prefiero vai haber orzamentos a corto prazo, pero no caso de que haxa unha administración que requiera dos esforzos do goberno municipal ou de intervención para calquera tipo de proxecto en rodeiro, tamén se vai dar prioridade, lógicamente. Sí, pero o orzamento vale para máis cousas, porque, volvendo ao tema das traballadoras do SAF, na noticia da prensa, tamén dicía o representante sindical que a propia noticia que lemos na prensa dicía que a falta de orzamento municipal impedía a negociación colectiva, con lo cual
O orzamento vale moito máis que para non perder axudas, señor Alberti. Vostedes... Está aberto o prazo para solicitar a bonificación do 95% do IBI de rústica. Cando trouxemos aquí unha moción ou unha proposta ao Partido Popular instando ao Goberno Municipal a aprobar bonificacións tamén para o IBI de Urbana, dixéronnos que iban ir moito máis alá, que iban facer modificación da ordenanza. Comenzaron a mirar algo desto, empezaron con algo desto. Sí, virá ao longo deste ano, pois virá unha modificación. O palco da Festa da Portela caeu. Que van facer con el? O palco da Festa da Portela tirou un camión. Evidentemente, estamos á espera do seguro, que ainda non resolveu. Perdón, que non escoitei. A espera? A espera do seguro, que ainda non resolveu. En relación ao convenio de faixas de medio rural, adheríronse? Creo que hai que ter un plan de incendios previamente aprobado. Teñen pensado adherirse? Entendo que sí. Vin nunha acta da Xunta de Goberno que se mercou unha furgoneta para a área de medio ambiente por 12.100 euros. É pagada con fondos propios ou con subvención? Vai ser pagada con subvención. Previamente se pagou con fondos propios, evidentemente, pero vai ser con subvención. Van limpar a lagoa do río? É difícil limpiar a lagoa do río, salvo que sea con medios mecanizados, e evidentemente que a oposición responsable que temos, Augas de Galicia non vai deixar meter máquinas aí, e evidentemente que a oposición responsable que temos, este alcalde non vai autorizar meter unha máquina dentro. En relación ás vías municipais aglomeradas, pode detallarme ou darme unha relación das vías municipais aglomeradas entre 1 de xaneiro de 2025 e o 31 de decembro de 2025? Non, agora mesmo non lle podo dar. Pois queda feita a solicitude. Que lle digo rápido, Voullo decir rápido. Cruce de Saadelán, Alboldrón Vilamea, a Portela Coreixes,
Estela Coreixas, San Martiño Ourín, Rañestras Carbuentes, sí, foron rematadas, ese proxecto foi rematado en abril do ano pasado. Mourigás, Cruce de Padín, Toiriz, acceso a Toiriz, acceso a Barregallos, Barregallos. Non lle dei a cabeza que ese proxecto é o máis provincia do 24 e se acabou no 25. Por lo tanto, se recibiu esa obra en torno a marzo ou abril do ano 25. Por lo tanto, non lle dei a cabeza. San Cristóbo Cristimil, acceso á Granxa e creo que acceso a Calque. Creo que está nese. Quero pensar. O fondo de Sá Santa Mariña, En kilómetros aproximadamente? Espere, home, non me pido os kilómetros. Aproximado. Non me pido os kilómetros, filliña. Ainda me quedame no 25 quedame a Torre Axiaz. Creo que o Outeiro Alto da Fraga. Creo que un trozo de Vilaxuste Loureiro, perdón. E diría que máis ou menos debería de estar por aí. Quen é o concelleiro de Obras? Obras están delegadas na alcaldía. Non hai concelleiro de Obras. Eu sepa sabe que non están delegadas. En relación cos postos de traballo, contrataron unha empresa para o análise organizativo para facilitar a valoración dos postos de traballo do Concello coa finalidade da tramitación dunha RPT. Cando rematan eses traballos? Entendemos que creo que teñen hasta xuño para rematar. Como? Perdón? Creo que teñen hasta xuño para rematalo. Xuño, vale. Na Xunta de Goberno de 30 de decembro de 2025 hai unha factura pagada a Fonteboa 2003 por esterilización de animal felino abandonado. Onde estaban eses gatos? Creo que aquí na parte traseira de Rodeiro. Creo, Constalles que hai máis puntos no Concello con gatos abandonados? Sí. Van a facer o mesmo? Xa falamos con algún veciño, sí. En que parroquia se teñen pensado celebrar o magosto municipal este ano 2026? Alberto. E as asociacións, cando van a cobrar as axudas de 2025, tanto as deportivas como as culturais? Pero vostede mesmo dixo que as iban a cobrar no mesmo ano que realizaran as actividades.
Que data tope ten a empresa encargada do peche contable do exercicio 2025 para rematar os traballos? Está cerca do seu peche. A canto ascende o importe de facturas non pagadas correspondente ao ano 2025? Creo que pouca cousa. Debería de estar 60 ou 70.000 euros, porque hai facturas sin chegar, máis ou menos. En materia de vivenda, deron algún paso nestes 2 últimos anos e medio de mandato en materia de vivenda? Si, demos algún, evidentemente. Nos demandamos ao presidente da Xunta na última xuntanza que se fixese vivenda pública en Rodeiro. O que transmitiu o presidente foi que só había un demandante de vivenda en Rodeiro e que non podía executar onde houbera solamente un demandante de vivenda pública en Rodeiro. Pero antes co presidente da Xunta vostede reuniuse ca conselleira e chegou aquí ao pleno dicindo que na reunión ela lle puxo encima da mesa algunhas opcións para dotar o Concello de Rodeiro de vivenda. Deron algún paso, algún avance neste sentido? Eu lle dei traslado a varios promotores que viñeran a investir a Rodeiro, que había demanda tanto de alquiler como de venta, que había boas axudas, e falei con varios propietarios, o cal me dirixo tamén a vostede, como propietaria dun edificio en Rodeiro, pois que hai boas axudas para darlle remate e poñelos en alquiler, é dicir, que como me dirixín a outros que teñen edificios sin rematar, me dirixe a usted tamén, que ten un edificio, ou iso me parece, ou familiarmente, si é, para rematar esos edificios e poñelos en alquiler, non? Por lo tanto, sería unha boa proposta e que empezara, pois, si é así, motivando como propietaria ou a súa familia para rematar o seu. No lugar de Aboldrón sale a auga toda que ven ali por unha canle, en vez de ir por debaixo da fonte, cando chove moito, ven toda, pasa por a parte de atrás da fonte e fai unha lagoa ali no medio do pueblo. Son conscientes de que hai este problema ali, verdade? Sí, e xa estiven ali varias veces. A última solicitude que tiven é que se tire ca fonte, é dicir, por parte de algún veciño que se tire ca fonte e que se metan uns tubos de máis capacidade para sacar a auga. A mí o que me dixeron os veciños é que os tubos estaban atascados. Os tubos non teñen capacidade de sacar a auga. É dicir, iso sí que yo aseguro eu que non teñen capacidade de sacar a auga que baixa moitas veces por ali. Pero van a tomar algunha medida ao respecto? Evidentemente, non a imos tomar cando este auga tal, pero a posibilidade é o que les demandaban é algúns deles tirar co lavadeiro, que non utiliza, dixo que se buscaba a vida noutro lado e que se lle dera solución a esa auga. Moi ben, non teño máis preguntas por hoxe. Os damos por rematado o pleno. Gracias.